Adscribir os terreos de Ence ao Porto de Marín é, segundo Comisións Obreiras, a única solución viable para garantir a continuidade da fábrica e dos postos de traballo. Defendemos la permanencia de ENCE en Lourizán, porque es posible y es la única solución para mantener los puestos de trabajo. Todo lo demás, como bien dice don Antonio Lafuente y el Concello de Pontevedra, son cantos de sirena. Os recursos presentados no Tribunal Supremo manteñen a vía xudicial aberta, pero se non prosperan, esta será a opción que defendan. E criticaron ao presidente do Comité de Fábrica da CIGA por insistir no traslado. Ellos solo ven viable el traslado y no se entiende como una posible solución legal y viable una parte muy afectada, como es parte del comité de la fábrica, que representa a mucha gente, a muchos trabajadores, lo rechace abiertamente. Os delegados de persoal de Comisións Obreiras aseguran que contan cun informe que respalda a legalidade da medida, que xa fora descartada hai anos. A intención é presentar o documento na vindeira mesa de diálogo co Goberno central, para que aínda non hai data fixada. Esto es un problema político, ¿vale? Y aquí hay una parte política que no le interesa que se adscriban los terrenos al puerto de Marín. ¿Nosotros tenemos informes? Sí, pero no los vamos a sacar, no vamos a darle ningún tipo de justificación de arma a una parte que es que nos quieren cerrar. Está claro que la voluntad política no la hay. No quieren buscar una solución, están dejando pasar el tiempo. Acusan o Goberno central de falta de interese, algo que aseguran quedou demostrado despois de que nin o presidente Pedro Sánchez nin as ministras Nadia Calviño e Yolanda Díaz se reuniran cos traballadores no seu paso por Galicia. Tamén criticaron o dispositivo policial do venres na Illa da Toxa durante o foro, que aproveitaron para manifestarse. Controles de la Guardia Civil, tanto en tierra, mar y aire, fue totalmente, vuelvo a repetir, totalmente excesivo. Se nos hizo controles en nuestros vehículos, se nos registraron por si llevábamos navajas o armas blancas y esto lo consideramos como un auténtico insulto. Hoxe tamén anunciaron que preparan unha nova movilización masiva. Aínda non hai data, pero agardan contar con todos os traballadores directos e indirectos de ENCE e co apoio da veciñanza.